fumata branca no Concello de Pontevedra para sacar adiante unha nova modificación de crédito. O Partido Socialista anunciou hoxe que apoiará a súa aprobación. Cando hai vontade de entendemento, cando hai vontade de diálogo, cando hai vontade de acordo, que é o que debería haber sempre, e especialmente entre os dous grupos políticos que conformamos a esquerda neste Concello, a gobernabilidade é posible, o acordo é posible, e o Partido Socialista, como sempre dixo, é un partido que é fiable, que é confiable. A reforma do Parque das Regas e das zonas verdes de Monteporreiro, completar a conexión do saneamento das vivendas de Pontemuíños, a entrega de premios aos proxectos gañadores do Gastrolab ou unha campaña de promoción para os comerciantes das galerías Oliva son algunhas das propostas do PSOE que se financiarán con esta modificación. Isto suma un total de 637.000 euros aproximadamente de propostas especificamente do Partido Socialista incorporadas á modificación de crédito. Ademais, nesta modificación de crédito comprométense fondos para outras cuestións nas que había xa acordos previos. É o caso da axuda concedida ao Río Verbena Fest, os cartos para pagar as achegas aos clubes deportivos ou o incremento dos fondos destinados ao mantemento dos colexios públicos. Un acordo que para nós é satisfactorio e que vai supoñer nesta modificación de crédito achegarnos a algo máis de 2,5 millóns de euros consensuados, acordados e froito desa negociación entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non? A contía total da modificación de crédito que se aprobará en pleno é de 9,5 millóns de euros.